Imos coa información deportiva. O torneo de pádel Cidade de Ribeira regresa do 8 ao 15 de agosto. É a novena edición desta competición na que se repartirán 2.500 euros en premios. O deporte tomará o mando en Ribeira coa celebración do noveno torneo de pádel Cidade de Ribeira Cervecería Morrison. O Centro de Deportes de Raqueta abrirá as súas portas do 8 ao 15 de agosto en horario de tarde para o desenvolvemento desta competición. Dá gusto ver que todas estas pistas están cheas e que o club fai unha boa labor e ainda por encima un ano máis pois fan este torneo do Concello. Pois nada, unha vez máis darlle as gracias por traer este evento para Ribeira. Iremos da man deles botándolle a man en todo o que sexa posible dentro da administración pública e darlle a benvida á nova directiva, que xa aproveito este momento. É que a verdade é que xa a primeira reunión que tuve con eles pois foi agradable, e que darlle os meus parabéns e que a ver teñen un camiño longo e de grandes éxitos. Parte desta nova directiva foi a encargada de afondar no desenvolvemento do torneo, que agardan atraian moitos namorados do pádel. De momento temos 115 parexas anotadas. Vai haber 3 categorías, unha masculina, unha femenina e unha mixta. Na masculina, segunda, terceira e cuarta. Na femenina, ao final, creo que non damos xuntado para unha terceira, só habrá segunda. E na mixta, segunda e terceira, non? Segunda e terceira. De momento esperamos con contar chegar hasta 150, estamos intentando, como é o primeiro ano non sabíamos, e de momento, ainda é a primeira vez que collemos o torneo, estamos un pouco todavía verdes. Temos unha totalidade entre premios en metálico e material deportivo de uns 2.500 euros. A fin de semana xogarase ao longo de todo o día e de luns a venres en horario de tarde. 4:30 hasta as 11, máis ou menos. E despois terminamos o sábado, que será o día completo. E será a semifinal, intentamos aglutinar todo nese sábado, para que nos alargue o domingo. O pádel tomará o protagonismo en Ribeira do 8 ao 15 de agosto.